A intelixencia artificial e a economía circular centrarán a primeira xornada da Feira de Emprego do Barbanza. Celebrarase este mércores no Centro de Formación de Espiñeira, con 2 foros dirixidos ao mundo empresarial. Temas como como vai afectar a intelixencia artificial ao mercado de traballo, tamén como vai evolucionar na sociedade, que postos de traballo se poden crear, que postos de traballo están en perigo de ser sustituídos ou desaparecer, que novas ocupacións vai a traer a intelixencia artificial. O segundo foro, que terá por temática economía circular e futuro no emprego, que tamén durará unha hora. Agardamos que estea moderada pola xerente da Mancomunidade de Barbanza Arousa. Van intervir o que é o director xeral da Oficina Económica de Galicia, que está adherida ao IGAPE, empresas que teñen un forte arraigo co que é a comarca do Barbanza, como pode ser Ecoplas, Orixe Salgada, que tamén ten cedido un espacio no viveiro de empresas do Concello de Boiro. Xa o xoves tocará a quenda aos demandantes de emprego. Desenvolveránse 3 obradoiros formativos a cargo de Recursos Galicia, Nortempo e AVE. Taller para orientación profesional, para buscar diferentes accións formativas, persoas desempregadas, e seguir un pouquiño o que é o itinerario formativo, pois desde os cursos AFD, ao mellor ou a cursos de formación profesional. Vale. Despois teríamos un obradoiro para a procura activa de emprego. Ademais de recibir formación para mellorar a súa empregabilidade, os asistentes terán a oportunidade de iniciar os contactos co tecido empresarial da comarca. Que vamos a ter ali uns stands donde poden deixar o seu currículum e facer algunha entrevista, e nunca se sabe, non? Xa pasou no ano 23 que xente que se acercou ali saleu con emprego, que esta é a finalidade desta feira, non? Que conozcan pois as empresas, buscar esa sinerxia entre as empresas e os demandantes de emprego, e en definitivamente que se cree emprego na nosa comarca, e que os nosos xóvenes non teñan que desplazarse afora, que permanezcan no seu municipio.